un muro de contención na finca que está, bueno, unha casa dun veciño, non vou a nomear os veciños nin a fincas, porque sei de quen son, pero non quero nomear. Se trae ese tubo xa estará, logo hai que conectar. Unha vez que nos temos que dar de alta antes o punto de vertido, igual que temos que facer co Seixido, hai que dar de alta o punto de vertido e despois conectar as vivendas á carretera. Igual que se vai facer unha pequena actuación por parte dos obreros municipais na Filgueira, nunha parte que está con hormigón moi deteriorada, vamos a aproveitar xa para van a levantar os obreros, meter os tubos xa aí desa zona e hormigonar eles esa zona. E logo a outra parte xa está metida en proxectos que están postos no complementar. E hai un veciño que reclamou e que falou comigo outro día cando visitei Serbia que si quere que se lle suba un pouquiño un trozo do tubo de saneamento porque por problemas internos non lle dá moito desnivel. Pero isto tamén é o traballo do Concello. Se levantará un trozo que son 5 metros e se lle dará caída porque tiña un pequeno problema xa anterior e propio da salida da súa vivenda a rúa. No decreto 62 o muro de cada garita Sí? está feito Por parte do Concello? por parte do Non, de momento non. Eu lle agradezco ese tema. Falou o técnico de urbanismo comigo Antonte con respecto a eso, da documentación que presentou o veciño outro día, pero non teño detalles aquí para poderlle facilitar. Si fai o favor, e durante a semana que ven por aquí, vamos ao urbanismo e comentamos. Quen é Nuria Hombre Rei? Facturas de carpintería, pastelería, Que decreto é? estamos falando 65. Sí. Se apareceu máis veces. Non sei exactamente que Creo que se parece máis de cartelería, sobre todo de cultura, sí. Pode ser un proveedor, pero que non coñezo, igual vino máis veces. No decreto 98 solicitou unha subvención para a mellora do variado das Bouciñas. Do? Do variado da carretera das Bouciñas a Ruido. ¿Dónde está esa documentación? Esa solicitud para unha subvención. Sí, pero hay que ver. Le digo ahora. Sí, Que carretera? yo explico ahora que así o título non orienta moito, pero que lle explico agora. Sabe a casa... Sí, 120.687 con 12, non? Casa da Cultura, coñece? De frente a Casa da Cultura, bueno, mellor a vía, a estrada que ven desde a carretera de Padrón, que ven por a taller Estrada, de frente hai unha entrada hacia esa zona, ¿vale? Donde está a peluquería e onde hai vivendas. O que se pretende é urbanizar esa zona, que urbanizar toda pouco a pouco, porque está de saneamento, non só ese, máis, por parte do Concello se vai facer unha actuación agora, na baixada general, e aí o que se pretende é facer toda esa calle, dotala pois de pavimento novo, de saneamento, que é complexo porque ten dúas caídas, hai dúas vertentes, e fai unha baixada hacia o medio e logo volve a subir, pois onde está xa a xente que construíron vivendas aí, xa está pleno cedido, facer en hormigón os laterais, o que dé, sin expropiacións, e facer o pavimento novo, o saneamento e alumeado, para facer unha zona urbana, porque porque esa zona está en expansión, tanto esa como a de arriba, porque si sigue por esa vía, comunica a unha perpendicular que baixa, e logo volve a entrar por outra, onde volve a haber edificacións tamén, eu quería meter as dúas, pero as dúas fixen vostede, que supón unha, dúas se me salía absolutamente da subvención. Entón metemos na 21, porque pasa como co parque, as cousas suman. Se adquire unha cociña nun dosificador? Sí. Para onde? Non sei, é que fai tempo, e o mío xa se nos olvidou.
Deshumidificador, mire, agora hai por exemplo, a regla que nos deshumidificadores fan falta, no arquivo, varios. Temos na mina de San Fins no museo, tamén, por lo menos 2. E se deterioran, un levamos a arreglar, non servía, porque se queimara unha resistencia que costaba un montón, se comprou un. E a cociña, non sei se vostede recorda, non tampouco me gusta repetir moito, por se acaso serán ideas, que onde tiñamos unha cociña montada, un local social moi usado, pois fora sustraído. Estamos falando da mesma. E entonces o que collemos foi unha que se pode incluso trasladar, é dicir, para que non este aí permanente, hai un curso de cociña, está nese momento aí e logo se traslada a onde se necesario. Quero saber como está o tema do convenio cos traballadores. Pois estamos, falta solamente, a ver, está ahora mismo pendiente de que o revisemos en secretaría. A ver, hai moitísimo traballo, temos o compromiso de sacarlo o antes posible, porque quero aprobarlo, ou traerlo aquí, e iso ya teño que ver despois de que nos o revisemos, pero é necesario que un técnico xurídico revise o convenio, necesario e imprescindible. E o técnico xurídico, pois, é Paula, a nosa secretaria, e ela ten tamén o máximo interés, pero sabemos todos o que sucede todos os días cos temas que todos son urxentes, ese é urxentísimo e se vai a facer. Vale, se vai a facer. Despois hai pola parroquia de Talla un cartelito. Sí, pero non sei a que se refire. Aviso cemiterio de Talla, Eso non ten nada que ver co Concello. Non, pensei que estaba usted na directiva igual. Pero que ten que ver co Concello? Tiene curiosidade. Eu estou en club de fans de artistas, son socia de 2 ONGs, estou afiliada pois a outra, pois estou tamén a apadrinamentos, estou en Ayuda en Acción e tamén pois de secretaria en esa asociación e estarei pois cando hace outra persoa na xunta. Tanto tempo levaba sin cobrar un cerrador. Pero iso non é a pregunta que vostede tiña que facer aquí. Faga a presidenta, que mire, a presidenta vive tamén ali, e chame a ese señor e pregúntelle. Pero esa pregunta está todo fora do lugar, non a recollen na acta porque, Dios mío, é un tema que non ten nada que ver co Concello e se quere vostede acuda, se é veciño dali, a cando haxa asamblea de usuarios desa instalación, acude, se é da parroquia, acuda. Vale. Vale. Pero está fora de todo o lugar, facerse a pregunta aquí. É como se lle pregunto na súa parroquia, cando se ponen na súa aldea todos xuntos para limpar, canto aporta cada un. E usted me dirá, e usted tería que decirlo. No, pero usted tiene que decir, no, usted tiene que decir, pois o mismo camino. O mismo camino. E moito que non me corresponde, que lle correspondería a outros. Diríame vostede a mí iso, non? Pois a súa. Un grupo de veciños que nos xuntamos para facer algo pola comunidade. Non. Pois o outro é unha asociación sin ánimo de lucro, que xestiona, que ten un presidente, un tesorero, un secretario, e que se ten que reunir, vale? E algúns temas pois, que se tratarán en interna cando a presidenta decida comentarlos. Última aportación. Se aprobou a axuda ao transporte para o curso de 4.000 euros, só 4.000 euros. Igual que a vez anterior. Igual que sempre. Igual é mellor intentar reducir. Intentar? Reducir algunhas que outras facturas. Facturas que di partidas. E aumentar esa partida. Porque Eu que estou pensando que estamos pensando en modificar esa convocatoria e que poda traer o ticket de autobús, que como fan outros concellos, que non pode ser o coche, o sea, ten que traer o ticket de autobús, que se lle dé, igual hai para máis xente que o necesita e o mellor outro pois deixa de optar. Como? Hombre, sabemos que pero que é unha axuda, ten que inventar, pois si, é unha cosa que se pode contemplar e se implementará na medida do posible, igual que outras partidas. A ver, creo que os servicios sociais este Concello fai un esforzo importante, creo que se vostede valora o orzamento e mira a porcentaxe do orzamento destinado aos servicios sociais en todas as súas áreas, que son moitas as que abarcan, vais a levar a sorpresa de que é unha porcentaxe
elevadísima con respecto ao total do orzamento. Que se pode mellorar, por suposto, pero, bueno, dentro creo que é unha das áreas en que, sin ter que felicitarnos, nin estar plenamente satisfeitos, porque non estamos nunca, por eso estamos aquí e seguimos, senón pues, non habería nada que facer. Creo que se fixo un traballo importante e se seguirá a facer e mellorar. Non vamos a máis. Levantamos a sesión. Fora, Iván, perdón, Carlos.